neste preciso momento unha muller ou unha nena está sendo asesinada, violada, maltratada, acosada, mutilada, vendida, usada como escrava sexual ou queimada con ácido por ir á escola ou por negarse a casar con un home escollido pola súa familia. Vivimos non a unha sociedade desigual, na que o home se converte na medida do aceptable, que invisibiliza as mulleres e minimiza e banaliza a violencia contra a muller. Como nos di Consider Lambo, directora executiva da ONU Mulleres, para acabar con esta pandemia é necesario o compromiso e a inversión a nivel nacional e internacional, xa que a violencia contra as mulleres e as nenas ten consecuencias devastadoras para as persoas e a sociedade. As mulleres e as nenas que son víctimas da violencia perden a súa dignidade, viven con medo e con dor e, no peor dos casos, pagan coa súa vida. A violencia recorta as súas liberdades, a sentirse seguras nas súas casas, o dereito a camiñar con seguridade polas rúas, o dereito á escolarización, o dereito ao traballo, o dereito a acudir ao mercado ou o dereito a ir ao cine. Deberían poder esperar a que se castigue aos seus agresores, a que se faga justiza e a reciba os cuidados e o apoio polas lesións sufridas. Por todo isto, dicimos sí a unha sociedade equitativa e igualitaria, na que as mulleres e as nenas non sexan moeda de cambio, garantes dun honor familiar que as condena, que poden sair a rúa sen temor, vestir como queiran, amar a quen queiran, disfrutar do seu corpo e elegir libremente a súa parella, e non ser asesinadas ou maltratadas por homes que as consideran unha propiedade. É o noso momento. Temos que ser todas e todos conscientes da nosa capacidade para tornar as cousas, para creer en nós mesmas e para desenvolvernos como mulleres libres, seguras, capaces, creativas e valentes. Mulleres e nenas que camiñen en pé de igualdade e que non permitan en ningún caso ou circunstancia que haxa homes que lle corten a